Esta mañá tiña lugar a presentación da nova tempada da área social do Clube Ourense Baloncesto, unha iniciativa que nos últimos anos tense convertido en referente de inclusión social e que agora apoia a Deputación a través de diferentes colaboracións. A actividade da área social vaise centrar fundamentalmente en 4 eixos. En primeiro lugar, a Escola Aberta de Baloncesto, que vai permitir que unha vez a semana chegue o deporte a colectivos vulnerables da provincia. A segunda pata do proxecto é Diversicop, con sesións para asociacións de persoas con diversidade funcional. En terceiro lugar, fomentarase o acceso ao baloncesto con sesións semanais nos centros de menores da provincia, Monteledo, Montefice, Montealegre e, por último, tamén haberá actividades de baloncesto no Centro Penitenciario de Pereiro de Aguiar. A Deputación tamén colaborará na adaptación do Paco Paz para que os partidos sexan máis inclusivos, cun sistema de braille para persoas cegas, un sistema de pictogramas, unha sala de relaxación para persoas con autismo e outras iniciativas enmarcadas na inclusión social.